Un becerro apareceu con azos de tose, dificultades para respirar, febre, tremores e abundante moco sen unha causa aparente. Estaba claro, padecía unha enfermidade respiratoria, pero quen era culpable? Unha bacteria ou un virus? Descubra non ia ser o barro. Ambas son invisibles a simple vista e poden provocar síntomas moi semellantes. O noso equipo, alertado polo caso, desprazouse ata a Facultade de Veterinaria da USC e alí recibimos unha única misión: descubrir que estaba a pasar. Para iso contamos con dúas únicas pistas: un hisopo pulmonar e unha mostra de sangue. A nosa primeira pista estaba no pulmón do becerro. Se o causante da enfermidade era unha bacteria, tiña que estar ali, pero primeiro había que irala para que saíse a luz. Sementamos a mostra en diferentes medios de cultivo e deixámola incubar. Se había bacterias presentes, medrarían formando colonias que poderíamos estudar. Unha vez obtidas, a lista de sospeitosos reduces a 4: Staphylococcus, Streptococcus, enterobacterias e bacilos. Un deles era o responsable, pero antes de poñerlle nombre, necesitábamos máis probas. A seguinte pista chegaría grazas a unha técnica descuberta no século XIX, a tintaxe de Gram. Esta técnica colorea as bacterias segundo a estrutura da súa parede celular. As Gram positivas quedan de cor violeta, mentres que as Gram negativas adquiren unha cor rosada. Porén, aínda non tiñan nome e apelidos. Para descubrilos, empregamos probas específicas de identificación para cada grupo e deixámolas incubando durante 48 horas. As bacterias seguían sendo as principais sospeitosas, pero había outro posible culpable que aínda non podíamos descartar: un virus. Para comprobalo, analizamos a mostra de sangue. Primeiro extraemos o seu ADN, ou material xenético, e a continuación empregamos técnicas de diagnóstico molecular como a PCR e a PCR en tempo real para buscar o virus. O resultado, negativo, así que o sospeitoso quedaba descartado. Só había unha posibilidade máis: as bacterias. Agora só quedaba descifrar os resultados. A bacteria Gram positiva identificouse como Pasteurella. A bacteria Gram negativa era Escherichia coli. Pero identificar o culpable era só a metade do traballo. Agora había que descubrir con que tratamento podíamos combater. Por iso realizamos un antibiograma. Esta proba permítenos comprobar a que antibióticos son sensibles e a cales presentan resistencia. Canto maior é o halo arredor do disco, maior é a eficacia dese antibiótico fronte á bacteria. Cos resultados na man, consultamos a base de datos INVET e o manual de referencia para seleccionar o tratamento máis axeitado.